Que tal, Sara Garea? Moi bons días, saúdos enormes. 17 minutos sobre as 10 da mañá e estaba ese repaso á actualidade das esas novas, esas noticias que pasan preto de ti. Bueno, pues nos íamos estar facendo este programa unha semana atrás, pero ben é certo que o tempo era outro, un tempo moi inestable, con chuvia, e queríamos estar pois visitando Boiro como se merece. Con bo tempo na antesala, agora sí que sí, das festas de Boiro que arrancan e que xa comenzan mañá, aqueles que transitan por Boiro, pois xa notan estes días pois as atraccións, xa notan que queda moi pouco o pistoletazo de saída para unhas festas que se van a alongar ata o día 8 cunha programación intensa, moi activa. Bueno, pois viñémonos ata o Barbanza hoxe para facer radio. É a primeira vez que facemos radio en directo dende Boiro. Sí que estivemos cos nosos micros, coas nosas cámaras, e saben que agora a radio non só se escoita. Bueno, pois para falar precisamente das festas que comezan mañá aquí nesta localidade, pois hoxe implantamos o noso set de radio nesta zona peatonal, o carón do mercado municipal. Por certo, onte, nestes días, se anunciaba unha inversión bastante importante de mellora para este mercado municipal, ese mercado que dá vida, ese mercado que conforma o entramado tamén de Boiro, nunha zona peatonal. Estamos en frente dunha froitería, estamos en frente de moda, unha droguería, cafeterías, bares, un Boiro moi activo que, como digo, dende o 3 e ata o 8, pois aínda se vai activar aínda máis. Son as festas de Boiro, e para falar precisamente da programación e de todo o traballiño que dá a conformar unha programación tan ambiciosa das festas de Boiro, pois temos a María Uteral, a nosa primeira convidada en directo, responsable de Cultura Festexos, entre outras ocupacións dentro do Concello de Boiro. María Uteral, María, moi bo día. Que tal? Moi bo día, benvidos a Boiro. Como está Boiro? Como está Boiro? Porque está xa con ganas de ebullición. Boiro está espectacular en calquera época do ano, pero é verdad que as festas son as primeiras da contorna e hai moitísima expectación sempre ao rededor delas, así que para nós é un orgullo. Xa levamos unhas semaniñas en que vemos xente de fora, xente que ven que ten vivienda aquí en Boiro e que sempre adianta, bueno, pues xente que está xubilada, que adianta esas vacacións para estar xa acomodándose e preparándose para as festas. Dúas cousas que dixo a concelleira. Boiro ten actividade durante todo o ano, agora falamos desa actividade cultural, que ao final é reclamo pois, a nivel turístico, a nivel de movimento, a nivel de que os veciños e veciñas teñen unha programación rica, pero ben é certo que son as primeiras festas desta zona. Polo tanto, unha responsabilidade é o cortar a banda festiva a un periplo de verán onde Boiro tamén muda, con aumento de poboación, con moita xente que ven pois para pasar o día, para pasar a fin de semana, para pasar as súas vacacións. Isto tamén se nota, non? Unha responsabilidade, preparar o Concello para en modo verán, máis alá das festas. Sí, a ver, é unha responsabilidade moi grande, non só nas festas, sino a nivel cultural, turístico. Bueno, estar preparados para todo que ven. Nós estamos nunha zona, eu creo que moi espectacular, na comarca do Barbanza, e, bueno, é verdad que pues, duplicamos casi o número de visitantes de cada ano, non? Estamos ao mellor, pues, diría eu que en torno aos 19.000 habitantes normalmente, e no verán pues, podemos chegar aos 30.000 ou pasalos tranquilamente durante todo o verán, non? Entonces, bueno, turísticamente haise que preparar, pero cultural tamén é moi importante, porque a xente ven, porque hai actividade, porque hai movimento, e tamén porque, bueno, temos unha zona maravillosa con as playas, monte, e además estamos moi ben ubicados tanto de cara a provincia de Pontevedra como a Santiago, non? Eu creo que moita xente, de feito, bueno, pois hai xente que nos di que escolle Boiro a veces ao azar, precisamente pola ubicación que temos, pola cercanía ao aeroporto e, sobre todo, pois, a provincia de Pontevedra tamén, non? Vimos de Santiago, chegas nun nada, media hora. Pim pam, sí. Xa estás aquí. Mañá comezan as festas. Mañá comezan as festas. Ata o día 8. Sí. Que, bueno, non sei se dá tempo a repasar absolutamente todo, pero con que se queda, concelleira, que podemos subliñar dunha programación, como digo, que ten un montón de actividades durante todos os días, máis alá das atraccións, que casi chegan a Rianxo, quen vai ser o pregón, pregoeiros, contanos un pouco do todo, concelleiro. Bueno, eu as festas, diría, para min, para definilas, a palabra sería diversas. Cando dentro do Departamento de Cultura organizamos esta festa, intentamos
pensar e chegar a todo o mundo. Eso para nós é o máis importante. A programación que poda ser e que todo o mundo se sinta identificado. Ás veces conseguímolo máis e outras veces conseguímolo un poquinho menos, pero eu a palabra de definición da festa sería sobre todo diversa. Despois intentamos, bueno, pues, aparte de chegar a todo o público, pues, intentar ter horarios incluso para esa población moito máis maior, non? Xente que ao mellor non ven pois a partir das 9 da noite a ver unha orquesta ainda que sea de baile, pois temoslle tamén un día dedicado que é o domingo a tardiña, con esas bandas de música que lle gusta pois a unha población ao mellor pois de 70 anos máis para arriba, non? Entón tamén pensamos en esa festa máis estática para escoitar simplemente pois eso, un pouquiño de música e participar de algunha maneira activa nas festas. E o plato fuerte, eu creo que todos os días son platos fuertes. Non sabería decirte cal é o plato máis fuerte. Si é verdad que hai que recalcar que o último día, por primeira vez, tres orquestas. É potente. Si, é moi potente. Hai, pola nosa parte, nerviosismo en que canto todo sala ben, que non nos quede nada sin organizar, que estemos preparados para todo, pero además moi contentos porque sabemos que este cartel, bueno, desde o minuto 1, unha aceptación, diría do 200%, a xente moi contenta e a verdad que o plato fuerte, bueno, pues está no último día non solamente na Praza do Concello, sino tamén na Praza da Mancomunidade con Novelouro, evidentemente. Tamén eu creo que ese punto para a xente máis xoven, os horarios ben cadrados para que teñamos esa primeira hora de baile. Tampouco, non? Claro, sí, está, é que son moitísimas cousas que ás veces, bueno, pues non percibimos, pero que nos intentamos cadrar todo e facelo sempre. Eu, para min, o máis importante, eu sempre tuve moitísima ilusión desde pequena polas festas de Boiro, para min sempre, sí, para min, na miña casa, na miña familia, sempre foron miña nai, sempre tuvo uns días moi especiais nas festas de Boiro e para min son super importantes desde que teño uso de razón e sempre digo mismo, para min poñer o corazón nas festas, sempre o facemos con moitísima ilusión e sempre pensando en todo o mundo e desde o corazón. Pero o máis importante non son solamente as orquestas e a programación, que o é, evidentemente, un atractivo, senón é a xente. Si o tempo nos acompaña un pouco e a xente na calle, a xente é a que vai a facer a festa, é a que vai a disfrutar e a que vai a dar actividade tanto ao motor económico do noso concello como disfrutando das orquestas. Pois como escoitan a concelleira, festeira de familia con esa vocación para que as festas teñan a importancia que deben ter. Repasamos rapidamente así por días un pouco para os ointes máis despistados o que temos con ese prato de fin de festas que xa adiantou, pero que temos? Que teremos xa mañá? Bueno, pois mañán eu creo que a importancia relevante, a parte das orquestas que temos a Suavecito e a Capitol, é ese pregón, non? Esa tradición dos pregoeiros que antigamente pois, escollían reinas de festas e fai moitos anos que mudou e se dedica a colectivos. Cada vez, a verdad que o cerco de colectivos se nos está achicando un pouquiño máis porque, bueno, xa hai moita xente que foi homenaxeada de alguna maneira, pero sempre buscando entre todos, pois encontramos ese colectivo pequeno que ao mellor pois non se adicou en ningún momento. E este ano pois é o comercio e a hostelería. Son eses comercios tradicionais que levan máis aló de 25 anos, moitísimos máis, hai algún que leva 60, 70 anos, entonces queríamos facer ese, bueno, pequeno xesto de homenaxe, de alguna maneira, recordalos e que, bueno, que se vexan que, non sobre todo desde aqueles anos, ao mellor dos anos 60, que algúns levan, hasta a actualidade. Cuidado. Con eses comercios pequenos, eu creo que eso é importante de valorar porque hoxe sabemos que a globalización todo corre moitísimo, o internet está aí, hai que saber xestionalo e convivir e eu creo que pois, de recibo ter ese pequeno detalle que temos dentro do Concello e nós estamos encantados, estarán con nós entre 12 e 13 persoas acompañándonos, aínda que hai moitos máis, pero por motivos diversos, pois non nos poden acompañar e faremos ese cariño.
E pensando un pouco pois, en ese pregoeiro ou esa pregoeira que podía ser a que levara un pouco ao camiño da presentación, o fío pois se nos condutor. ocorreu pois Leti da Taberna, non? Que é máis unha persona que se criou nunha taberna, que coñece perfectamente o que hai detrás dun mostrador, como nos comentou ela, e que lle fai especial ilusión. Sei que cando a chamaron dende o departamento pois se puxo moi contenta e está agradecida de poder participar este ano no pregón, e nós encantadísimos de que este aquí, así que... Falaba de pequeno gran xesto, porque claro, isto é un pequeno xesto dentro dunha programación, pero gran xesto acordarse do comercio e aqueles autónomos, na gran maioría, empresarios, se se quere ver así, que cada día erguen a persiana, que cada día baixan a persiana, que apostan por crear economía dentro do pobo. Brillante idea, concelleira, eso que vaya por diante. Seguinte día, xa comenzamos, xa temos pregón, xa temos as primeiras orquestras, día 4. Pois o día 4... Con tributo incluído. O día 4, bueno, pois xa empezou a haber máis movimiento, bueno, temos... Quero recalcar que sempre temos dous escenarios diferentes. O Remember Fest, que depois o teremos Remember por aquí Fest, agora, que terendes despois a David, as Peñas, que vos falará un pouquiño deso, evidentemente na Cachada. Bueno, temos dous escenarios, non? Un é a Praza do Concello, que é o principal, e outro dentro do centro social, onde facemos ese tipo de música, pois a veces moi máis alternativa ou tradicional, non? Onde empezamos o viernes con DJs, e despois o sábado, se non me falla a memoria, que vou mirar un pouco a chuleta, temos a Ortiga. E na Plaza do Concello temos a Finisterre e ese tributo a Julio Iglesias. Normalmente, cando traemos tributos ou cando traemos un artista, é verdad que pensamos nunha franxa un poquinho de edade 40 hacia arriba, claro, porque é verdad que sempre as orquestas fan música de todo tipo, pero hai orquesta máis de xente xoven e orquesta máis de xente maior, e quedaba sempre esa franxa que nos paraban pola calle, os de 40, os de 50, tamén queremos. A miña, concelleira, a miña tamén. A miña franxa. A dos 70, vamos a deixar aí, 60, 70, que nos decían tamén, pois nos demandaban. E facemos pois ese fincapé, e normalmente os sábados pois dedicamos ou intentamos traer algo para esa franxa de edad. E este ano pois temos ese tributo a Julio Iglesias, que eu creo que foi un artista musicalmente, vamos a falar musicalmente, reconocido mundialmente, e espero que lle guste a todo o mundo. Eu escoiteino e está moi ben, e espero, bueno, que non defraude. Que temos máis? O día 5? O día 5, domingo. O día seguinte, domingo. O domingo, bueno, eu diría que o plato fuerte, a parte das orquestas que temos a Banda de Ayer e a Ocabán, eu creo que o plato fuerte do domingo os fogos piromusicais con baile, que non hai en ningún lado, e vou me atrever en ningún sitio de España, xa vou ir máis alá. Eu creo que apostamos fai 7 anos por ese tipo de fuegos, que viñan sendo piromusicais, pero non con actuación de baile dentro da pista, na avenida, na Praia de Barraña, ao final da mancomunidade, e eu creo que, bueno, é unha aposta grande. Sabemos que incluso para a empresa de fuegos é un escaparate para que eles, bueno, pois se luzcan, non, no seu pobo e vendan, e nós tamén nos sentimos orgullosos en ese sentido. E este ano teño que decir que é o primeiro ano que, desde os 7 que levo, que incluso o baile é sorpresa para min. Sempre estou detrás da actividade, pero este ano no, a marxe un pouco tamén. A marxe, sei que hai baile, sei algo, pero non sei definido. Incluso pois, este ano para min tamén vai ser unha sorpresa, así que espero que disfrutemos e que nos guste a todos, e ali estamos ás 12 da noite na Praia de Barraña. Vale, e quedan 3 días aínda, 6, 7, 8. E aínda quedan 3 días. O lunes, bueno, pois ese día máis familiar, divertido, con Luz das Peñas, que vos dirá despois David máis especificamente. E despois temos pois na Plaza do Concello a gran parada, e vou mirar que non me acordo ahora mismo. Origen, é verdade. Baile, festa, máis moderno, un pouquiño de disfrute, porque, bueno, na Cachada vai haber ese tipo de DJs, entonces nós temos esta alternativa na Praza do Concello para, pues, un pouquiño máis de baile para xente maior, e un pouquiño de disfrute con
con Gran Parada e Origen, non? Pois esas orquestas, Gran Parada é unha orquesta consolidadísima, veciña daqui do lado de Rianxo, ademais, bueno, pois eu creo que, ademais. E na Praza da Terceira Idade, detrás do Centro Social, pois temos a Gramola, Gominola, especialmente dedicado aos nenos tamén ese día. Entón, bueno, eu creo que a actividade de non parar, unha locura. Martes, Marbella e París de Noia. Un plato tamén bastante fuerte, eu creo que é un día importante e creo que ademais temos unha expectativa xenerada sempre ca París de Noia e a Marbella, que non recordo ahora ben os anos que levan vindo en conxunto, pero que fan un tándem estupendo para a noite de martes. E na Praza da Terceira Idade temos os Melidaus con Lumieira, eu creo que tamén, bueno, pois Lumieira, que é un grupo local, os Melidaus, que hai participantes do grupo que son de Boiro, e eu creo que, bueno, pois ese grupo tradicional que, bueno, que queremos tamén sempre ter un poquinho de todo, non? Non me quero olvidar, porque parece que estamos sempre cas grandes orquestas, pero non me quero olvidar das sesións vermús, porque eu xa sei que son moitas cousas, pero nas sesións vermús e na mañán están os grupos locais tradicionais de Boiro, tanto de baile como de gaitas, que están percorrendo a rúa de Boiro, a peonil e a principal, e que para nós é moi importante, porque non só participan e colaboran con nós nas festas de Boiro, sino durante todo o ano temos moita actividade gracias a eses pequenos grupos, e non me quería esquecer de que parece que vamos sempre co grande, non? Pero eso tamén é moi importante, e a dinamización da festa de Boiro empeza xa a partir das 10 da mañán, así que plato fuerte tamén pola mañán, e creo que de recibo mencionalos, claro que sí. Pois todos os grupos, Arume, Lumieira, como se chama? A Beloura, Pedra da Aroña, Silverbeira, non me quero olvidar de ningún, pero son moito, a Dorniña, os grupos da Banqueiro, as Cantareiras, bueno, son moitísimos, pero gracias a eles temos actividade durante todo o ano, e eu estou moi contenta, aparte que eles faille tamén ilusión ser partícipes das festas de Boiro, como non. Pois xa ven, que empezar as festas moitas veces, algún día, bueno, suaviza esa cousa, os días das festas de Boiro, dende o día 3 ata o día 8, todos cun nivel impresionante, sí. Pero o día 8 xa traca final. O día 8 traca final, plato fuerte, algo novidoso que nunca tuvemos. Como ben comentei antes, empezamos na Praza da Mancomunidade, no novo aparcamento que habilitamos, ás 11 da noite estará no Belouro. Sabemos que é un éxito rotundo, este rapaz está, eu creo que desbordando en todos os sitios, a cada sitio que vai, máis xente ten vendo a este artista novo. Vimos aí uns días en Louro, e, bueno, pois eu espero que a xente maior que disfrute, que o pase ben. E despois vamos á Praza do Concello. Primeiro empezamos con Satélites. Eu creo que bueno, para empezar, ás 9:30, 10 menos cuarto, ese grupo de máis música de baile para a xente máis maior. E despois, sobre as 12, se non recordo mal, estou falando todo de memoria, pois empezamos xa ca Panorama, o primeiro pase, ese pase espectáculo impresionante con esa descarga de camión personal impresionante da Panorama. E posteriormente con América. A América tiñamos especial gana, porque a verdad que hai anos que levamos un pouco detrás dela e non éramos capaces de traela para as festas de Boiro, e me pedía moitísima xente, así que, bueno, pois este ano por petición popular, fíxose posible. Sí, América de Vigo, con 2 pases cada un. Satélites vai o pase único, e logo Panorama e América con 2 pases cada un. Festa rachada hasta as 6 da mañá, madre mía. Nos volvemos locos. Chegará a 6 a Concelleira, sí. Espero que sí. O xoves non hai actividade en Boiro. Os xoves dormimos todos. Non é festivo, pero casi. Sí, pero, bueno, a xente toma como festivos, comercios cerran moito, a maioría dos locais de hostelería. Como para abrir ás 8 da mañá, acabando ás 6. Eu creo que se nos permite, non? Ter ese descanso día. Bueno, estas son as festas de Boiro. É unha programación cultural que bueno, outro día que veña a radio e que comentamos, porque ten unha programación cultural, deportiva, de inversión. A verdade é que de vez en cando o alcalde deixase ver por nosos estudios, actualizamos todo, e sí que fai fincapé moitas veces
nesa laboura de cultura, esa reforma que tamén o auditorio vai comezar para albergar máis xente, máis aforo, porque a xente ten ganas de cultura e moitas veces os espazos municipais quedaban escasos. Polo tanto, eso é que se están facendo ben as cousas. Concelleira, que veñen máis convidados, que imos estar aquí ata unha con diferentes protagonistas, que se nota que explica con entusiasmo. Hai moito traballo aquí detrás, moito traballo dun equipo que intenta coordinar absolutamente Quería todo. agradecer, se non te importa, perdona que che interrumpa, ao meu equipo de cultura, que non solamente traballa en organizar as festas, sino tamén estos 6 días de festa están detrás para que cada cousa sala ben e é de agradecer. E aos corpos de seguridade, por suposto. Sentidiño, con Protección prudencia. Civil, Policía Local e Garda Civil, que cooperan con nós en todo. Que se echan unhas festas tranquilas tamén nese ámbito. María Outeiral é a responsable de Cultura e Festexos, falando con neste principiar deste programa especial. Hoxe estamos en Boiro, que a gusto, que maravilla. Tiñamos ganas de facer un programa de radio en directo de Boiro e hoxe é o día 2 de xullo, porque mañá a estas horas esta rúa estará aínda con máis efervescencia. Graciñas, concelleira. Gracias, a vos, bo día. Alto no camiño, seguimos.